Isto vai ser un vídeo longo, seguro. Se o queredes escoitar, pousadeo mentras facedes algo, escoitades, sí? Para falar da crise da comunicación, algo do que se fala hoxe a nivel mundial, no caso concreto de Galicia, é como isto afecta o uso da lingua. É como que aquí esta parte de defensa da lingua, nun contexto onde existe unha crise da comunicación, a min pareceme moi perxudicial para o uso do galego. Vou comezar contando. Onte fun beilar e despois estábamos tomando unha caña, xente como a min. Eu fixen así unha hora da rexouba analóxica, estaban aí falando e dixo, hostia, vou vos contar o que me pasou a min con ese. É moi guai, porque xusto era un pouco capas sociais, non? É daquela, conto un conto que me pasou, así dramático, é daquela, ao final dixo eu xa quedei, toquelle a cona. Toquelle a cona. E rímonos, e xa está. Se eu dixo isto, ou cando me movía máis nestes ambientes, que eu dixo espontaneamente, a conversa posiblemente mudase aí. En vez de seguir falando do que estábamos falando, diría, ai, toquelle a cona, xa nadie fala así. E viraríamos a conversa a que se os ditos, a que se tal, a que se o decían, e eu mesma diría, ai, pois a miña casa sempre se dixo e tal, no momento nunca lle dei importancia. Se eu miro agora na distancia, di que son un mono de feira eu. Estou aquí falando unha cousa, sí? Logo, a comunicación, cando toda esta xente está tan o galego e tal, está atáscase. E lembraba hai uns anos, en tema de pandemia, que a socialización era moi limitada, eu tive moito trato cunha persoa destas. E pensou eu, hostia, que maneira de falar de como se fala, e non simplemente falar. Se ti para a conversa, a mudas, ai, isto ou outro, é para falar de como se fala, onde está a normalización? Se ti nunca falaches galego, ou viviches nun ambiente máis urbano, e ves a Carballo, onde é bastante urbano o ambiente, pero as persoas, sí, as persoas como a min, temos ese estilo comunicativo, de dar vellas, sí, dar vellas. Novas tamén xa non somos algunhas. O que debería ser simplemente empaparte diso e xa está. Fálase de inmersión lingüística. Moita desta xente dirábos que vai a Portugal facer a inmersión lingüística. Home, a ver, onte aquí estábamos, sí. É difícil de explicar, pero efectivamente hai unha fenda, que nós onte falábamosla por outro lado, pero tamén é lingüística. Vale. Agora vou, cando eu me adicaba a outros temas profesionais máis cookies, había persoas que hoxe chamarían coach, que daban estas charlas así motivacionais, ian a empresas e tal. Eu fixen isto un par de veces, aquí en Galicia. Ir a empresas e falar por seus empregados de comunicación e de relación co cliente e de dinámicas de grupo 2 veces. A min había referentes nisto, por exemplo, en España, que me gustaban moito. Eu sempre tiña a sensación, dixo, a min iso dáseme ben. Estes referentes españois tiñan algo a nivel comunicativo que é xustamente ontolóxico. A parte de saber moito de grupos de traballo, de
espírito de equipo, dinámicas de trato co cliente, técnicas para formar a persoas, cousas que eu tamén sabía, e aparte eran simpáticos. E isto tiña que ver con, é que é ontolóxico, co estilo comunicativo propio deles. E coach, chamarían hoxe, pero doutro tempo onde igual non adestraban, ou como vou dicir, senón que, como no meu caso, era a persoa de todas as que temos aquí, esta é a mellor para facer iso, porque ten o innato. Pero eu esa maneira só a teño cando falo galego. Se eu quero facer iso e ir por toda España, pois non me queda igual. En Galicia creouse unha fenda entre o que é falar galego e de que se fala e que capital simbólico precisas para falar así. Se eu facía isto e quedaba ben, sí, pero dis jueves, eu mellorei moito o galego co paso dos anos, precisamente por unha cuestión de traballo, e a veces, sí, dentro dese clasismo lingüístico. Está ben facelo. Pero, entre tanto, sempre había eu podería estar dicindo algo espectacular a nivel negocios, a nivel traballo en equipo, pero, dixo jueves, iso non se di así. Iso é unha construción propia do castellano. Daquela, algo que talento que eu teño innato para a comunicación, unido a formacións específicas que fixen, mesmo de linguaxe non verbal, pero que as fixen ao mellor que a compañía en Madrid. A min enseñoume un señor de Toledo. E eu iso, para facelo con esa gracia e con ese eros, que diría Byung-Chul Han, que é o que falo, o que eu lín moito, ou o que eu lín sobre a crise da comunicación, preciso traelo a Galicia. E traelo a como eu falo. Eu non podo dicir recórcholis. Home, podo dicilo. Home, tampouco non vou nunha charla destas dicir toquella cona. Ou sí. Porque os señores estes españoles decían coño ya. Pois eu tamén podería dicir toquella cona. Pero hai como certos estilos comunicativos que siguen sendo de xente basta da aldea que non val para nada. Random de pacotilla, que cho di a mesa pola normalización. De feito, hai unha falta de normalización. Sigue habendo un estilo comunicativo que é da xente paleta da aldea. A idea da defensa da lingua móvese en capitais simbólicos que mesmo se eu quixese falar do que eu sei, negocios, formación de persoal, en Galicia, e facelo no galego que eu falo, é que non ten lugar. Por iso eu digo, é unha desgracia ser galega e falar porque é así que che veu dado. Se logo non tes un capital simbólico, parece que mesmo tes que ser filóloga para falar de expresión, comunicación, por exemplo, nos negocios. Pero tes que ser, porque ven a filóloga e di, xa, filóloga, pero eu
teño toda esa outra formación, é unha experiencia laboral xestionando este tipo de cousas. E, ademais, teño un uso da lingua que é ontolóxico. Estás aí pillada. Non sei se en Galicia existe esta persoa que vai por Galicia falando pois desto de comunicación nos espazos de traballo, de comunicación de cara ao cliente, non sei se existe. Pero houve un tempo que eu movíame niso, formeime niso, admiraba persoas españolas que se dedicaban a iso, e eu pensaba, eu podo ser iso en Galicia. Que vas poder ser? Non podes. E, curiosamente, o meu estilo comunicativo que se forma na vida a carón do chan é que en España é o admirable de, hostia, que auténtico é este tipo, aunque usa unha expresión, unha construcción propia da súa zona que a RAE non lle pon o pin de moi ben. Precisamente iso é un valor. En Galicia non. En Galicia xa non te atreves, porque diste, a ver, vas a falar e dis, hai algunha filóloga na sala? Sí, pois cancelas esta charla. Non, porque, bueno, hoxe en día gravaríate co móvil e igual te faz viral dicindo unha palabra incorrecta. En serio que isto pasa en Galicia. A crise da comunicación xa nos fala de menos espazos analóxicos de interacción comunicativa, como isto eu onte, non? A rede, o story time, o hora da rexouba, sí, xa crea un estilo comunicativo. Eu mesma estou aquí falando cara a un achifánfano, sabes? Un estilo comunicativo é unhas prosodias novas. En Galicia, sabías que na Torre de Hércules, que é tamén unha prosodia propia das redes, é máis global. Isto tamén é certo. A crise da comunicación fálanos diso. En Galicia xa teríamos a rede cunha proxección, recursos humanos e económicos de normalización e de promoción da lingua que fomentan o reel, isto tal, e as temáticas tamén. Día de Rosalía, o Ría de Castelao, as letras galegas, e xa proxectamos iso cunha prosodia que podemos dicir que é inventada, claro que sí. Ves? Agora que a rede podemos dicir é inventada. A túa veciña non sae ali e che di, sabías que morreu un home en Malpica? Non cho di. Sae ali e di, muller, ven aquí que che vou contar, que dixeron aquí que morreu un home en Malpica, e ti sabrás quen é. Esta é a nosa prosodia. Cada sitio cas súas. Isto non encaixa na rede e tampouco encaixa neses ambientes máis académicos. Pero en España sí. En España ti tes o maestro, o Jesús Maestro, filósofo, falando coa súa prosodia, és moi catedrático, pero ti non naceches catedrático. Onte alguén dicía, ti falas cunha cultura vastísima, non, con un xogo intelectual, e non debías perder o tempo falando pa xente que non te entende. Eu non concordo con isto. Que o meu discurso poida parecer así moi brillante, é que é aquilo que eu quería ser, non? Eu quero ir á xente, falarlle á xente. Non quere dicir que as persoas que non o teñen non o poidan percibir e non o poidan valorar. Pero parece
en Galicia en particular, parece que esa cultura, porque acumulas lecturas, non? Esa brillantez intelectual, que a veces, máis que a brillantez intelectual, é esa capacidade comunicativa, mesturada con que é auténtica, porque eu falo como falo. E é un problema. Porque ti agora onde te encaixamos, tía? Falas como unha vella, falas das cousas das vellas, porque as vellas son grandes filósofas, e agora traesnos aquí que se Spinoza, que se o Eduard Punset, onte, neurociencia, que onde te poñemos? E daquela, nun paradoxo gallegueiro, non vales para nada. Non vales para nada. E ainda encima és muller. O seja, xa, quítateme dai, porque encima és unha muller. É crítica. É unha realidade. A crise da comunicación en Galicia dá tamén en prexudicar o uso da lingua. A crise da comunicación é eu saio e conto e digo nun formato que encaixa, isto traspasa as redes ao analóxico. En Galicia prexudica o uso da lingua. Porque xa había unha fenda entre quen és, o teu capital simbólico para usar o galego, és random de pacotilla ou que me traes? Que titulación me traes aquí ti para falar así? A sabedoría é unha cousa que aquí é así que se transmitiu desde a oralidade, logo transmitiuse con todo ese matiz, transmitiuse cun estilo comunicativo que non era ensaístico. Isto é certo. Perdeuse. Hoxe vas a topar xente que, porque era antropóloga, historiadora ou non sei que, recolliu por aí lendas e que rompeu ca forma de transmisión oral, e isto tamén é un imperialismo moi fino, para coller esas lendas, eses contos que lle contaron nas aldeas, e facelos consumibles. Por exemplo, en Galicia, a recollida de lendas, o pasala a escrita, a ver, xa perdes moito, pero no nome do uso correcto do galego, en canto a construcción e todo, perde o estilo comunicativo, que se pode colocar na escrita, claro que se pode. E logo, cóllenas, e agora unha persoa con capital simbólico, con titulación, e que acadou un lugar dentro desa movemento, desa historia política e social da defensa do noso, nin cando as conta lle conserva aquilo. Porque agora está aquí falando para xente concreta e vai falar desa maneira concreta. Eu creo que no caso de Galicia, é que eu digo que Galicia é un sitio maravilloso para pensar o mundo. A crise da comunicación vai máis aló. E únese á crise da lingua. Unha crise que é que nos últimos anos isto é un espectáculo. É un espectáculo. Están aí, a xente non o fala, a xente... Pero eu, como a persoa que eu digo, non tive máis remedio. E ás veces... xente di, tiven sorte. Eu ás veces digo, a mellor tiven mala sorte de nacer en Galicia. Porque limítame. Limítame para fora e limítame dentro de Galicia tamén. E prodúcese un fenómeno de defensa do noso que é tan defensa que están aí detrás dun muro. Sabes? E vas ali santo e seña.
forastera, a ver, forastera. Me cago na luz que nacín aquí, sabes? É moi real. E eu cando penso que eu quería ser aquilo, non? A parte do meu traballo, quería dedicar o meu tempo libre a transmitir todas esas cousas. Porque aparte eu teño unha personalidade que é comunicadora, é transmisora de cousas. E acabei sendo, que con esta xente ás veces falo, non? Unha vella de sempre. Porque encima son muller. Acabei sendo unha señora vella de Galicia que transmite coñecementos. Se onte era unha analfabeta, pero era unha sabia, e eu son unha persoa así, culta, non? Di, joder, tes unha cultura vastísima. Unha persoa moi lida, que con moitas vivencias tamén, non? Viaxei moito por Galicia, tratei con pero viaxei tamén polo mundo e adiqueime a cousas diferentes daquela. Teño moita vida. E ademais, teño esa cultura adquirida de lecturas, pero son unha galega do chan. O galego é o estilo comunicativo de persoa que viviu aí a carón do chan, que só me permite ser, e eu poño moi en valor isto, unha señora que conta contos. Non saio de ser unha vella que conta contos. Sí, por iso digo, a muller galega libre pensadora está moi condenada a ser unha persoa soa que conta contos. Ás veces eu paso moito tempo soa, e penso, e leo, e observo. Nun mundo, ademais, que temos un acceso á información, tío, que isto, a máquina traballa. E ás veces, cando estou con xente, falo moito e conto moitas cousas, non? E, pois, tamén outro día pensei, pois... E despois, cando quedo soa outra vez, penso, como entendo aquelo que dicían, non? Ai, fulanita, unha vella, ai, é unha persoa, dá gusto falar con ela, e moito lle gusta, E ela, como pares un pouco a falar con ela, moito lle gusta. E identifícome tanto con iso. Teño tantas cousas, non, que contar, que teñen que ver cas vivencias e cos meus pensamentos, e cas lecturas, e como cruzo todo iso, que é certo, sí que me identifico moito con esa vella de sempre, que cando alguén para a falar con ela, moito me gusta. Sí. E cando me din, ti tes esa cultura vastísima, para que perdes o tempo falando ca xente? Mais eu son esa vella. Son esa vella que estaba aí soa ao seu, moitas moi lidas, porque eu ao longo dos anos tamén dei con vellas que tiñan moitas lecturas e que chegou á biblioteca ali, ao seu concello, e aproveitaban, a mellor non tiña moita escola, non, a señora, pero co tempo ela aproveitaba que collía o coche de liña, non, para ir aos comercios e iba á biblioteca e sacaba un libro e foron lendo e eran xa tan cultas, non, sen ese capital simbólico, tan cultas. E eu síntome iso, é certo que en Galicia a vivencia ontolóxica da túa lingua é un límite. É un límite. Ou terías que renunciar a esa autenticidade e entrar en la galleguidade. E controlarte, non, gobérnate, patiño, que a ver se van pensar que somos señoras da aldea. Ou ser, sí, esa señora. E que a min, cando a da mesa me chamou random de pacotilla, é que é tal cual.
ou ser esa señora random de pacotilla. Logo, limítate o galego, sí. Sí, na miña opinión, sí. Tes que falar dentro dun marco establecido, dos temas establecidos, e respectar esa microfísica do poder, esas xerarquías de quen sabe máis que a ti. Pois xusto, se ti quixeses, como eu fixen e cheguei... En Galicia non hai lugar, por exemplo, para que ti sexas, non sei, na actualidade Víctor Coopers en España, pero eu xa hai tempo que xa miraba e asistín a charlas del. En Galicia non hai un lugar onde ti, con estilo comunicativo así, do chan, poidas transmitir cousas que sabes e iso sexa recoñecido. Porque como falas galego, estás sempre debaixo dos radares que reparten 4 pesetas máis os que castigan. E como estás usando o galego é para qué? É así. Unha desgracia todo. Pero eu podo ser a señora que conta contos, na máis. É unha crise da comunicación mundial e en Galicia ten un efecto real sobre o uso da lingua e tamén a conservación do noso propio estilo comunicativo.